A principios de 2024 iniciaránse as obras de remodelación da ETAP de Noia cun investimento de 1,3 millóns de euros. Ademais da mellora do sistema de captación de auga, os traballos permitirán optimizar o funcionamento da planta, cun tratamento máis eficiente da auga potable que chega aos domicilios. Unha licitación por un importe de 1.300.000 euros que vai a permitir mellorar o sistema de captación de auga para toda a localidade de Noia, vai a supoñer tamén unha optimización do funcionamento desa etapa, permitirá mellorar tamén a filtración e o tratamento da auga potable que chega aos domicilios. É un investimento que levamos xestionando dende fai tempo, foron precisas, é un convenio asinado xa en mandatos anteriores, pero debido á complexidade, á necesidade de adquisición de terreos colindantes tamén a esa etapa e outra serie de xestións que foron precisas para, digamos, buscar unha solución axeitada para mellorar o sistema de tratamento de auga de Noia, pois agora materialízase ese compromiso inversor. Este investimento sumarase a outro proxecto financiado pola Xunta no municipio, como a reforma da EDAR, cun orzamento de 2,5 millóns de euros. Será a empresa pública Traxa a responsable destes traballos que teñen por obxectivo corrixir as deficiencias que presenta a instalación tras 15 anos en funcionamento, para minimizar o risco de verteduras nunha zona especialmente sensible pola súa proximidade aos bancos marisqueiros. Estamos, sobre todo, en unha zona sensible por a proximidade aos bancos marisqueiros e hai que dar pasos á hora de corrixir determinados problemas de vertido e, sobre todo, para mellorar ese funcionamento da depuradora. Este investimento que se vai a desenvolver ao longo dos próximos meses pois vai a permitir que esa depuradora pois prácticamente quede nunhas condicións similares ás que tiña cando foi construída no seu orixen, con unha optimización do funcionamento das distintas fases de tratamento dentro da propia depuradora, pero tamén unha mellora significativa a implantación de novos equipos de esterilización para que as aguas residuais que saian tratadas de aí pois sean nas condicións máis axeitadas posible. En paralelo, o plan de saneamento das rías recolle a construción dunha nova depuradora e rede de colectores a medio prazo.